Estamos no barrio onde vive a maioría do alumnado do Xerardo Diego. Están a formular o seu soño. Todas se atopan nun espazo diferente, na terraza, xunto da fiestra do seu cuarto, nun parque coa familia e amigos, vendo a choiva de estrelas. Din que se o pensas moi forte se cumpren. Isto é unha idiotez. Como se pensará moi forte un desexo? Ao mellor hai que gritalo. Igual se abre a fiestra. O desexo poderase rapear. Veña, aí vai o meu. Que non fagamos o ridículo no baile. Que non tropece no escenario. Que caia un meteorito, traga o colexio e se suspenda o baile. Gañar o campeonato. Ser xuiz. Está un pouco perdonada por probar. Ou veterinario. Que os meus pais lles vaya ben alá e poder velos pronto. Astronauta. Unha videoconsola nova. Podo probar pedindo un. A probar todo. Gravar un disco. Coñecer ao meu pai. Mellor non. Mellor pídome gravar moitos discos. Veña, aí vai. Publicar un libro. Un móvil. Un aprobado. Unha viaxe a algún lugar moi lonxano. E se pido dous? Que as miñas amigas e eu esteamos sempre xuntas. Que os meus amigos volvan a ser os que eran. Que a charla de hoxe cos meus pais non sucedera nunca. Que meus avós vivan moitos anos. Que non fose real. Aínda que o segundo desexo é o máis difícil. Pódese pedir que non haxa luns? Que a xente lle molen as miñas cancións. Por se acaso pido. Fora os luns. Que me contraten nun equipo de primeira. Que o próximo verán non se acabe. Que sexa sempre verán. Que nada cambie. Que a música poida con todo. Que o diñeiro non sexa nunca máis un problema. Que Salva se acorde do meu nome. Eu teño 3. Que ao meu sexto B lle vaya ben no futuro. E que se cumpran todos os seus soños. E que se aprenda no baile dunha maldita vez.